Tal e como sinalan os especialistas, as mámoas dos Campiños, situadas na parroquia rianxeira de Leiro, é unha das necrópoles máis importantes da comarca do Barbanza. Un ben catalogado e amplamente estudado dende hai moitos anos. A metade dun dos túmulos resultou prácticamente arrasado, polo que necesitaría unha actuación en profundidade para conservalo. Uns feitos lamentables que acontecen nunha das necrópoles máis enlleiras da comarca do Barbanza, como son os Campiños. A destrucción parcial dun dos túmulos desa necrópolis coñecida de moi antigo, traballada, posta en valor en distintos momentos e que a día de hoxe un dos túmulos, indefectiblemente, foi atravesado por unhas rodeiras que destruiu parte do túmulo. Concretamente, a parte da masa tumular está remobilizada e está bastante afectada a parte da coiraza do túmulo. Piden unha actuación urxente para tratar de reparar o dano causado e se faga cumprir o estipulado na Lei de Patrimonio Cultural de Galicia. Nós, en principio, sospeitábamos que se trataba das obras que están levando a cabo neste momento na zona, pero parece ser, por información que non temos de última hora, que din que non, que están certificados xa que con anteriores ao mes de marzo ou maio do ano pasado. Espero, desexo e agardo que as administracións competentes neste tipo de temas resolvan e poden identificar os infractores e actúen en consecuencia. É lamentable, me avergonzo como cidadano e, desde logo, me enoxa bastante como arqueólogo que estén sucedendo este tipo de feitos en zonas que se coñecen de moi antigo e sospeito, espero que non, espero que este equivocado, que se está financiando con fondos públicos a destrucción do noso patrimonio. Segundo Víctor Barbeito, non se trata dun feito aillado. Segundo el, os atentados contra o noso patrimonio son máis habituais do que parece, o que ven a evidenciar o pouco respecto que se ten polo noso patrimonio.